Aínda que oficialmente veño representando a España, realmente eu sou galego. Debe ser por isto que máis algo de que eu teña no meu billete de identidade a nacionalidade española, a xente que oficialmente veu aquí a representar o Estado español pertence a realidades ben diferentes. Non o digo isto como un ataque aos meus compañeros madrilenos ou vascos, mas digo para por os puntos sobre as vírgulas, non? Nese sentido, a miña lingua é o galego-portugués, non é. Pues, bueno, feita esta puntualización, paso a ler. A nosa lei infernal, micropatria sen lei, escenario caótico, patoloxía ou estado vital. A ti rezamos, pois debería ser a nosa esperanza. Produto humano e devoradora cruel da nosa especie, deambulamos por ti a procurar unha piedade que nunca tiveches. Queremos a esperanza dunha nova luz, a sombra dos teus templos de fisonomía terrible. Rompe a maquinaria con a que fabricaches o trono divino do sátrapa, o tálamo de luxuria santa do vampiro, a felicidade hiperproteica das súas urbanizacións de luxo, o pundonor sexual dos seus carros de gama alta. Queima esa fábrica, ese centro de tortura no que asasinan as túas horas, no que secuestran a túa creatividade, no que humillan a túa ternura. Reventa o cárcere onde especulan con o teu salario, onde aniquilan os teus soños, onde reinventan ese misterioso xogo no que sempre perdas. Vencerá estirpe sub desta bandeira corsaria, porto rebelde proclamado no medio de feras augas. Eu, albatros irreductible, lanzo a espada. Tú, area cálida, praia desexada, tínxeme do sal da liberdade. Quero chantar a semente pirata neste limbo e proclamar a República dos Abrazos Libres. Obrigado.